Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro, que comeza, como sempre, con saúdos a todos os que seguen o Faladoiro a través de Correo Televisión, tamén a través do canal 27 Barbanza e os que nos escoitan, por suposto, a través de Radio Obradoiro. Hoxe é o que toca, seguimos atentos a calquera novidade na operación Pokémon, que salpica agora o Concello de Santiago. Onte coñecíamos a imputación dunha concelleira e un técnico, pero contanos el Correo Gallego que a xuíza que leva o caso vai imputar a outros 4 concelleiros. En principio, según nos dio o xornal, 3 do PSDG e 1 do PPDG. A este asunto súmanse tamén hoxe as novidades no caso Campión. Pudemos ler na prensa que a policía cree que José Blanco pagou parte do seu chalé de Madrid con diñeiro negro. Outro nome propio da xornada é o de Navacastro, deputada do PPDG, que está sendo investigada por prevaricación por unha decisión que tomou cando era directora xeral de Comercio. Bueno, a marxe da judicialización da vida política, hoxe imos falar de como comeza a legislatura en Galicia e dos movimentos que se están a producir no seo do PSDG. Están a xurdir grupos de militantes que piden unha redefinición, unha rexeneración do partido, moi distinto ao momento que vive o PPDG, que prepara o seu Congreso de Xaneiro con total tranquilidade. Saudamos xa os nosos convidados de hoxe. Están connosco o profesor de secundaria Néstor Rego. Que tal, Néstor? Benvido un día máis. O abogado Xosé Antón López. Que tal, Xosé Antón? Hola, que tal? Benvido. E o informático, diplomado en Relacións Laborais, Ramón García Argibay, que é concelleiro do Partido Popular en Ames. Que tal, Ramón? Hola, moi boas. Benvido un día máis. Bueno, empezamos falando, dicía eu, da operación Pokémon. No PP, imputación e dimisión non son algo automático, senón que hai que esperar a ver cada caso e adoptar despois unha decisión. Era o que dicía hoxe o secretario xeral do PPDG, Alfonso Rueda, ao referirse ao caso de Navacastro, investigada, como lles dicía, por prevaricación, deputada do PPDG, e o caso de Rebeca Domínguez, a concelleira compostelá imputada na operación Pokémon. Non pensa o mesmo o BNG de Santiago, que hoxe reclamaba a dimisión desa concelleira. Facíao o seu voceiro, Rubén Cela, que lembraba o caso do exalcalde Gerardo Conde Roa para referirse a esta nova imputada. Escoitamos, logo comentamos. O señor Conde Roa, hoxe, legalmente, podería seguir sendo o alcalde de Santiago. Non tería ningún impedimento, polo menos de momento, legal para ser alcalde de Santiago. O señor Conde Roa hoxe non é alcalde de Santiago porque éticamente, políticamente, sería impresentable que seguira sendo alcalde de Santiago. A señora Rebeca Domínguez pode seguir exercendo a partir de mañá as súas responsabilidades con total normalidade porque legalmente, de momento, non hai ningún impedimento. Pero nós creemos que éticamente, políticamente, deberá abandonar as súas responsabilidades. Pois ten moi claro o grupo municipal do BNG e supoño que concorda con Rubén Cela, imagino, Néstor Rego totalmente, non? Imagino que partidario de que Rebeca Domínguez presente a súa dimisión, non? Unha vez imputada neste caso, non? Sí, efectivamente, eu creo que é o que corresponde, non? Para alén da presunción de inocencia que sempre hai que manter até que do punto de vista judicial está todo visto e resolto. Creo que políticamente e éticamente, como di Rubén Cela, o que corresponde deixar o cargo. O contrario, pois sería neste contexto no que hai xa unha enorme desafección da actividade política, da vida pública, sería, eu creo que enormemente perxudicial para a cidade. E, desde logo, eu creo que diría ben pouco sobre, digamos, a capacidade do Partido Popular de resolver situacións como esta, non? E ti que fuches, tenente de alcalde da cidade e tantos anos na corporación, como recibes as novidades deste caso? A verdade é que non deixa de ser sorprendente, non? Eu creo que, como decía antes, o que fai esta situación é sementar unha sombra non só sobre o goberno municipal de Santiago, neste momento do Partido Popular, sino en xeral sobre o que son cargos públicos que deben estar orientados a servir a cidadanía, a servir a cidade, a resolver os problemas da cidadanía e facer que a cidade progrese, nunca o enriquecemento persoal. Insisto, sempre a partir da presunción de inocencia, creo que non é en absoluto positivo isto e que ao final vai contribuir, como creo que está contribuindo xa, a deteriorar non só a imaxe do PP, que evidentemente é así, sino a imaxe de Santiago como cidade.
Bueno, Néstor partidario desa dimisión, a ver se Xos Antón e Ramón tamén o son. Xos Antón, dame a sensación de que non, non automáticamente. É que eu nin son partidario, nin non, é dicir, eu o que veño mantendo sempre que o concepto de imputado no noso dereito é un concepto de garantía precisamente da persoa para poder ir ao asunto do xuiz ou da xuiza e declarar, non declarar en contra súa, non facelo como testigo, levar procurador e abogado. Consecuentemente, é un concepto que non é o que pensa a xente normalmente na rúa, é dicir, en España a instrucción fai non xuiz, pero é que a instrucción, claro, o feito de que a faga un xuiz xa condiciona un pouco e prácticamente se estamos condenando e culpabilizando a unha persona no momento da imputación, e en España, pois, das querelas que se presentan, o 95% pois compadece como imputado, porque precisamente é unha garantía. Entonces, eu o que digo é que os partidos políticos, e neste caso pareceme ben o BNG, non? Que manteñen que no momento que se imputa alguén, pois ten que deixar a súa condición de político, pero o que teñen que facer os partidos políticos é poñerse de acordo e ver como, cando, ou que tipo de imputacións e de que maneira son as que teñen que decirle a unha persona que ten que abandonar o seu posto ou non. O que non podemos é estar cando son os meus sí, cando non son os meus non. Ese tipo de cousas condicionan moitísimo a percepción que ten a opinión pública. Por outro lado, eu penso que estamos todos de acordo, non? Que no momento no que estamos socialmente, con unha crisis económica terrible, verdad? Que a xente con moitas preocupacións e con moitas necesidades, que en política hai que ser super transparentes e a tolerancia con temas de corrupción teñen que ser cero, é dicir, ten que haber unha transparencia porque hai que recuperar o valor da política como algo do ben común, como algo para traballar pois a favor do xeral e non do privado, non? Claro, e iso hai que facer. Todas estas cousas, evidentemente, que non favorecen absolutamente nada pois o caso. E despois, no caso pois de Rebeca Domínguez, home, a min estranoume que se quedara tan sola, non? É dicir, que unha rapaza que acaba de aterrizar e prácticamente as declaracións do propio alcalde foron, pois, digamos, correctas, verdad, pero moi non se veu arroupou unha máis rueda, non? Máis rueda, da efectivamente. Sensación, non? Entonces, chamoume moitísimo a atención eso, non? Pero bueno, pois veremos o que pasa estes días, as informacións que hai, por exemplo, se no correo viña información, non? E, por exemplo, poñían nomes e tal, un erro, non? O caso de Mercedes Rosón, que non era concelleira nese momento, non? Pero, bueno, que a xente que seña, pois haberá que ver como camiña todo o proceso, pero a xente ten que ter claro que a imputación é unha garantía, é dicir, non é unha culpabilidade. Ahora ben, dito eso, eu penso e remato que hai que telo claro, é dicir, ten que ser sempre. O sea, non vale andar nestas cousas a según, non, sempre ten que haber un criterio e hai que aplicar ese criterio, non? E, por exemplo, no caso de Rueda fai 2 días no Código Ético do Partido Popular a imputación era igual a dimisión e hoxe xa non o é. Bueno, eso é o que non entende a xente e seguramente en outros partidos pasa exactamente o mesmo, non digo eu. A ver, Ramón. Sí, bueno, eu estou bastante de acordo co que di Xosé Antón. E estou de acordo sobre todo que bueno, estar imputado moitas veces é xa estar condenado, non? E moitas veces se ten demostrado que unha imputación non significa absolutamente nada e que calquera, entre comillas, casi pode estar imputado. Dito eso, estou de acordo que ca corrupción tolerancia cero, que temos que tender a total transparencia e que aquí os únicos prexudicados é a clase política, unha vez máis, donde está denostada últimamente e máis tempo de crisis e donde os partidos non son capaces de chegar a un acordo para o que decía Xosé Antón, decir, bueno, vamos a ver cando estamos en situación de dimitir por esa imputación ou por o que veña despois da imputación, pois se é mellor unha fianza, pois se hai unhas condicións que xa son distintas a esa primeira imputación. Por eso creo que hai que ser prudentes e eu que me gustaría que os partidos políticos foran prudentes, independentemente do color do partido político. O que non se pode facer é lanzar as campanas ao aire e o que vale para un momento determinado que non valga para outro noutro momento determinado. Por lo tanto, moitas veces escoitamos iso de politizar a xustiza, a veces se
xudicializa a política. E eu creo que ninguna cousa nin a outra son convenientes. Dito isto, eu creo que hai que esperar o día 20, que cando se lle vai a tomar declaración a Rebeca, unha rapaza que leva 7 meses no Concello, como concelleira, e creo que a partir de aí é cando se poderá empezar a tomar algún tipo de posición. Hasta ese momento creo que, cando menos, é un pouco injustificable condenala xa sin saber do que estamos a falar. Eu creo que a base de todo isto é a desazón da xente da rúa, que cada vez que nos despertamos pola mañán, lemos un periódico, vemos unha televisión, escoitamos unha radio, vemos que hai un político, independente do color que sexa, que ten algún tipo de espada de Damocles acusando de posible corrupción ou de posible tráfico de influencias ou o que sea. E ese é o verdadeiro problema ese, non? E logo o que está a persoa que está detrás dese político, porque non hai que olvidar que detrás dun político hai unha persoa. E moitas veces se é injusto, condenando antes de saber cal é a verdadeira razón desa imputación. A ver, eu penso que efectivamente hai que manter a presunción de inocencia até que a xustiza resolve, non? Mas a min iso non me serve en absoluto para caer en ningún tipo de, digamos, connivencia corporativista con todos os partidos teñen que aclararse, non estou en absoluto de acordo. E creo que efectivamente hai que ter tolerancia cero coa corrupción, que hai que perseguir a corrupción e que, ademais, do punto de vista ético, se unha persoa se ve nun caso destes, aínda que efectivamente en algún supostos poda ser injusto, pois eu creo que o primeiro que debe facer é pensar tamén no interese público máis alá do interese persoal, non? E eu sei perfectamente, ademais, que as declaracións que vimos de escoitar de Rubén Cela están sustentadas na coherencia do BNG sobre isto, non é cando lle toca a outros ou cando lle toca a un, sino que hai unha actuación coherente. Mas tamén dito isto, tamén é verdade que tampouco podemos outorgarlle aos xuíces instrutores a capacidade de decidir, porque, claro, tamén é verdade que podemos caer niso, e fixémonos que a Operación Pokémon está desde o principio baixo sospeita de intencionalidade, non? De cal é a intencionalidade? Primeiro, a xustiza está composta tamén por persoas, por tanto, está suxeita tamén a criterios ou a conviccións políticas e ideolóxicas, e, desde logo, esta xuíza da Operación Pokémon, ademais, son públicas, non? As súas vinculacións co Partido Popular. E non deixa de ser chocante, e eu quero polo sobre a mesa, o feito de que iniciase a Operación Pokémon en plena campaña electoral coa detención do alcalde de Ourense. E, sen embargo, cando atinxe a concelleiros do Partido Popular de Santiago, pois isto resolvese 2 meses despois das eleccións, non? A ver, non parece que haxa aquí unha actuación, digamos, ecuánime por parte desta xuíza, non? Que, como decía, coñecemos as súas vinculacións co Partido Popular, non? Tanto, eu creo que eu non son, desde logo, dos que penso que a xustiza sempre ten razón. A xustiza é un aparello máis do Estado e, por tanto, creo que moitas veces actúa en función de intereses que non son precisamente os da xustiza, entendida como ben público. E, ademais, neste caso, bueno, tamén concordo en que hai un elemento que non deixa de ser curioso, que é a falta de apoio do Partido Popular, especialmente do alcalde Ángel Currás, a esta concelleira, cando acababa de asumir o cargo, e cando o anterior concelleiro de Educación era precisamente Ángel Currás. Non deixa de ser tamén curioso isto, mas, en todo caso, pois supoño que iremos coñecendo máis detalles desta operación. Iso seguro. Antes de que aportedes, bueno, que querades dicir, falaba Xosé Antón agora do Correo Gallego, efectivamente nos conta que van ser citados máis concelleiros, fala o xornal de 4, 3 do PSDG, 1 do PPDG. Hoxe falaba dese asunto o voceiro do PSDG en Raxoi, Francisco Reyes, que dicía que eles están absolutamente tranquilos. Imos escoitar as súas palabras. A tranquilidade total, primeiro porque non temos ninguna noticia de que eso sexa así. O que tenemos é os comentarios dos medios de comunicación que eles tendrán as súas fontes, evidentemente, pero nós non temos ninguna confirmación oficial dese feito. Pode ser simplemente que se lles pida información
e que declaren e se lles dá a oportunidade, socialistas e non socialistas, que se lles dá a oportunidade de declarar en presencia do seu abogado. Pois veremos se hai máis concelleiros imputados. Efectivamente, sí que era un run que levaba moito tempo circulando pola cidade, supoño que vos tamén os coitariades, non? Imagino. Tamén Ramón en Ames, non? Queda aí ao lado, digo. Sí, bueno, nos estamos ao lado de Santiago e estamos todos integrados na mesma comarca e entonces nos preocupan todos os temas, evidentemente. De todos xeitos, a mí me gustaría matizar unha cousa que dixo Néstor, que aproveita un poquinho para criticar o PP e arrimar a sardiña súa asca, no? Asco a súa sardiña, non? Que se suele decir. Home, eu creo que decir que unha xuiza é tal ou outro color, cando, sobre todo no caso Pokémon, se detivo a xente de todos os colores, me parece cando menos intentar aproveitar esa situación para intentar pinchar. Creo que ese é o que non debemos hacer. Eu dei un dato obxectivo. Non, o dato obxectivo é que se detivo a xente de todos os colores. Esta muller ten vinculacións familiares, persoais, con dirixente do Partido Popular, non? Creo que non ten nada que ver o ser familiar. E é coñecida, ademais, a súa... Pero, independentemente de eso, creo que o erro da política precisamente é ese, o que se comete cando se di que hai esas tendencias ou intencións, ou males intencións. Esta xuiza, independentemente que nos poida gustar máis ou menos a un ou outro, o que está claro é que detivo a xente de todos os colores, do BNG, do PP e do Partido Socialista. E, por lo tanto, creo que as afirmacións que fai Néstor creo que son precisamente as que non se deben facer. Non por nada, porque poden ter a súa base e a súa base de razonamento, pero cando estamos falando de persoas, independentemente que sean políticos ou non, pois hai que ter un poquinho máis de tacto. E sobre todo porque... Creo que quen ten que ter un poquinho máis de tacto é a Suiza, en todo caso. Non, independentemente da Suiza e creo que ademais hai unha diferente actuación, pero enormemente diferente. No caso de Ourense, en que se detén un alcalde, a primeira hora da mañá un alcalde no seu cargo. Non teño que recordar que tuvo o que foi expulsado e era do PP. Foi a mesma Suiza. Outro alcalde, como o de Lugo, en que simplemente chama a declarar, ou esta concelleira do Partido Popular de Santiago, que simplemente se lle chama a declarar, ainda que como imputada. Non estou de acordo para nada. E a xente que nos está escoitando e que sigue un poquinho o caso... Eu creo que a grande diferencia entre un caso e outro é que uns foron antes das eleccións e outros foron despois das eleccións. Eu creo que a diferencia de días entre un alcalde do PP e un alcalde do PSOE na detención e as formas foron moi pouquiños días, moi poucos días. Por lo tanto, creo que non se lle pode acusar de que haxa diferencias por colores políticos. E, ademais, creo que eso non é bo. Sobre todo, cando a xente que ten memoria e que recordamos como foron todos esos feitos, recordamos como se levaron un alcalde esposado. Por lo tanto, un alcalde do PP. E logo despois foi tamén unha persoa do BNG e despois outra do Partido Socialista. Quer dicir que eu creo que o error que cometemos, o que se pode cometer desde o punto de vista dos que temos algún tipo de representación política, é ese precisamente. Eu creo que a corrupción non entende de colores. A corrupción está na persoa. Está na persoa e hai persoas que son corruptas independentemente do partido nos que estean. Porque hai persoas que son corruptas e son funcionarios e persoas que son corruptas e son abogados, médicos, albañiles. Quer dicir que a corrupción é algo que vai na persoa. E cometer o erro de decir que a clase política é corrupta e que os do PP, os do PSOE, os do BNG son máis corruptos que outros, eso para mí é un erro descomunal. E creo que pouco favor lle facemos á sociedade e á clase política se facemos eso. En canto a actuación en relación co alcalde de Ourense, non? E que, pois, é moi cuestionable, non? A actuación que se fixo en canto xa non son a súa detención, sino en leválo como se levou pois a Pontevedra, non? E estuvo incomunicado. Bueno, é certo que a lei de enxuizamento criminal, que é unha lei que algún día espero que se reforme, non? Que é moi antigua, verdad? E deixas tempo a Gallardón, vexo que ves que a chapa da taxas non. Eu penso que Gallardón o mellor que podría facer é dimitir e traballar de fiscal. Aquí na Pokémon non ten nada que ver que saibamos, non? Vostede está me provocando, entonces vou a decir que parece... É que me fixei e chamou a atención, taxas non. Pareceme miserable a afirmación que fixo con respecto aos xueces e intentar decir que a súa protesta é única exclusivamente porque lle quitan os días que tiñan a maiores, verdad, os días de descanso, e porque lle quitan tamén pois a paga extraordinaria. Sinceramente, e repito, con todos os respetos, pareceme miserable pola súa parte. Pero bueno, unha vez dito eso, eu penso que é cuestionable, non? Porque realmente foi, eu penso que excesiva, non?
pero o que a mí me gustaría trasladarlle a todos os ciudadanos é que o concepto de imputación é un concepto de garantía. Por eso digo que o mellor en España pois a transición fixo cousas moi boas, non? Pero os medos que a transición conlevaba pois fixo que sea un xuez quen instrúe o concepto, pois este concepto mesmo de imputación como garantía, non? E que a xente non o entende, moitas veces non o entende. Nas instruccións, como é un xuezo que instrúe, parece que é culpable, é dicir, está facendo unha instrucción que en Francia fai a policía ou en outros países, e entón xa está condenando a unha persona. Entón, é certo que teñen que camiñar a ética na política, verdad? E a transparencia e o exemplo que teñen que dar os políticos, non? No aspecto de que hai cousas que un ciudadano pois pode asumir como normales, verdad? E que non pasa absolutamente nada pois na súa vida privada, pero cando está na política ten que ter un comportamento pois éticamente moi superior, porque é o reflexo da propia sociedade, e se os que están os representantes dos ciudadanos non dan ese exemplo, pois realmente temos un problema, non? Entonces, o que eu quero trasladar é que sería importante poñerse de acordo cal é o momento e cales son as circunstancias éticas recomendables, verdad, para que un cargo público deixe ese cargo público, verdad, para políticamente, tiña razón Néstor cando falaba de que non van ser os xueces os que teñan que facer eso solo, porque realmente os elexidos polo pueblo son os representantes, non? Pero entonces eso sería bon poñelo en cuestión, facer un debate sobre eso e chegar a un acordo para que se tome incluso legislar o respecto, verdad? E para que non haxa criterios subjetivos de cada quen, non? Según o momento, non? E iso é o que eu defendo, non? Antes da publicidade, unha cousa moi breve. Sí, a ver, o primeiro que quero dicir, aproveitar para dicir, porque hai moito tempo que teño ganas de dicilo en algún sitio, que cada vez que escoito falar da clase política, boto-me a temblar. A ver, a clase política non existe, por menos esa é a miña opinión, tal cousa non existe. É unha barbaridade que se utiliza precisamente para mascarar determinados intereses. Eu, até onde sei, a definición tradicional de clásica de clase é un grupo de persoas que ten as mesmas condicións en relación aos medios de produción. Por tanto, existe a clase traballadora ou a pequena burguesía ou a burguesía, pero non a clase política. Estamos falando de persoas que ocupan determinados cargos públicos, non? Por tanto, esa visión corporativista que parece que une a todo o mundo e que todo o mundo é igual, eu rexeito totalmente porque me parece que é absolutamente falsa e que serve precisamente para provocar esa desafección da política, non? Parece que todos son iguais, pois non, mantemos posicións diferentes, uns están a favor da política de recortes que está facendo o goberno do Partido Popular e outros estamos radicalmente en contra, por lo tanto, non temos intereses en común e non temos, desde logo, condicións socioeconómicas ou laborais comuns que nos vinculen polo feito de estar ocupando un determinado cargo. Dito isto, o segundo, que en resposta ao que dicía de que non hai forzas políticas corruptas e non persoas corruptas. Eu concordo que efectivamente as corruptas son as persoas, pero tamén é verdade que hai forzas que teñen moita tendencia, e o Partido Popular destacase niso, a amparar as persoas en caso de corrupción e ter posición diferente, dependendo se son dele ou non. Aí concordo co que dicía antes o Xentón. Eu creo que foi paradigmático pois as actuacións do Partido Popular en grandes escándalos de corrupción, como os que se produciron en Valencia, por exemplo, no caso Gürtel, que durante moitísimo tempo estivo amparando esa situación. Ou as declaracións, efectivamente, de Rueda ou de Feijóo en relación con uns ou con outros, mentras que hai outras forzas políticas que teñen o mesmo criterio en todos os casos. Eu teño a absoluta convicción de que o concelleiro de Deportes de Ourense, que se veu afectado na operación Pokémon, pois do BNG, é unha persoa íntegra. Non me cabe a ningunha dúbida. Porque, ademais, volvo a decir que no momento en que se desatou esa operación Pokémon, eu creo que todo o mundo, moita xente, veu clara a intencionalidade que había detrás. Mas, aínda así, esa persoa dimitiu inmediatamente. Por
Por tanto, creo que hai diferentes maneiras de abordar esta situación, e eu digo que hai, efectivamente, forzas políticas que son moito máis tolerantes con estes casos e outras que temos tolerancia cero. A ver, Ramón, que teño que ir a publicidade, pero tens que responder, entendo que queres dicir algo, supoño. Vamos a ver, evidentemente hai diferentes maneiras, e se algún partido está demostrando que as maneiras de loitar contra a corrupción é o Partido Popular, e iso está máis que demostrado. Mira, o que non se pode facer é política ca corrupción, e o que se está manifestando nesa mesa por a túa parte é claramente facer política pola corrupción. Eu insisto, a corrupción está nas persoas, non está nos partidos políticos, e iso é innegable. E cando falo de clase política falo algo dun término que está na sociedade. Evidentemente non vou ao dicionario a buscar a definición de clase, pero porque informáticamente hablando, por exemplo, a clase significaría outra cousa totalmente distinto. O que me refiero é que ahora mesmo na sociedade e os políticos, os que estamos na vida política, eu non me considero político, estou na vida política pero non me considero, pero os que estamos ahora mesmo desempeñando alguna función política, o que temos que estar é preto da sociedade, e a sociedade está claramente a gritos que fala da clase política, e fala claramente que a clase política é corrupta, e fala claramente que os malvados no sistema e na situación económica actual son os políticos. E os banqueiros. E os banqueiros tamén, agora tamén están nesa mesma tal, pero sobre todo quen está agora mesmo na picota son a clase política, insisto no término clase referido ao que está na sociedade. Dito isto, con brevidade. Con moita brevidade, eso o niego rotundamente, porque conozco moitísimos políticos ou xente que está na vida política, sin ser político de profesión, que algún hai, de todos os colores, de todos, absolutamente de todos os colores, que son honrados. E conozco máis, moitísimos máis, que son moi honrados que os que non son. E, por lo tanto, me parece injusto, desde o punto de vista persoal, decir afirmacións como as que acabas de facer e decir que un partido político ampara a corrupción, sexa cal sea, me da igual que sea o PP, o PSOE ou o BNG, me parece unha barbaridade. E en canto ao tema da corrupción en Valencia, as sentencias están aí, e eu estou de acordo que ti non estes moi a favor do sistema judicial que acabas de manifestar, pero as sentencias están aí, e desde logo o movimento se demostra andando, e se algún partido hai que está loitando contra a corrupción, e non quero entrar en guerras de ningún tipo, porque insisto que creo que iso é perxudicial para todos, tanto para o PP como para o BNG, para o PSOE, para todos, é perxudicial. E non se trata de ser corporativo, porque desde logo o que non son os políticos son corporativistas, porque o primeiro que fan é aproveitar a mínima para botarlle na cara a outro que se fixeches ou non fixeches. E iso creo que é un erro. O que hai que ser é serios e dicir, señores, independientemente do color político, o que sea corrupto, que o pague, e que o pague como ten que ser. Pero daí a xuzgar a unha persoa porque este imputada atreverse, perder esa prudencia que debemos ter todos, me parece a min que hai un abismo considerable. A ver, Xosé Antón, rapidamente, que teño que ir a publicidade. Hai unha cousa que si está señalizada, vamos a ver, e é que a financiación dos partidos políticos é moi pouco transparente. De todos. Sí, a financiación dos partidos políticos é pouco transparente e realmente vese que aí hai un foco de posible corrupción e que habrá que darlle unha solución, é dicir, a financiación dos partidos políticos. A ver, en Valencia, precisamente, a sentencia foi a dos traxes, non? Pero Valencia é que medio parlamento está imputado, e se saltamos o charco e vamos a Baleares, entón aquilo xa é un auténtico desastre. É dicir, a ver, o Partido Popular durante moito tempo quiso dar esa imaxen de que eles non eran corruptos, que os corruptos eran, pois, a nivel nacional os socialistas, non? Que eran a alternativa. O Partido Popular que dá a imaxen que as persoas poden ser corruptas, non os partidos, que é o que insisto. E, por exemplo, o Partido Popular, agora vemos un caso aí, non? A celeridade e a rotundidade que se lle aplica, por exemplo, a este diputado, que é unha cousa extrañísima, non? De Navarra ou por Madrid, pero que estuvo en Navarra, non ten nada que ver, absolutamente que ver, con a celeridade que se lle aplicou, por exemplo, o señor Costa en Valencia. É dicir, son celeridades, son ritmos distintos, non? Entonces, non son os mesmos. Entonces, bueno, non son os mesmos, non. Que se trata de non tratar ao mesmo a todo o mundo. Entonces, bueno, o Partido Popular tampouco pode nese aspecto decir, a ver, porque tú estás dicindo o caso de Valencia, bueno, digo que, a ver, hai de todo, non?
Pero, como de todo, cal é a pero sentencia vamos do caso de ao Valencia? caso de Valencia, aí, que a non hai sentencia tempo, só non hai é tempo. no tema dos traxes, É que a e mí non é me unha gusta sentencia entrar que, bueno, que pode ser moi discutible, pero bueno, Vale, pero pero hai unha sentencia no tema dos traxes nada que máis, é pero non da financiación. E lembrote, por exemplo, que hai determinadas financiacións de partidos políticos, porque sempre se fala de unha, pero sempre se olvida a outra, o caso Naseiro, que foi porque as escoitas eran Pero ilegais, é dicir, estamos a ver, falando solo de non, casos do PP, que pasa? Do PSOE non os hubo? No, Que no, non se trata de no, entrar pero nesa eras tío que guerra, estabas, ou eu non legal. estou falando de eso, estou falando de que eu por eso mesmo estaba dicindo que a financiación dos partidos políticos e de todos os partidos políticos é unha asignatura pendente, pero que hai determinados eivos que nadie pode lle dar leccións a ninguén de que son moito máis puros que os demais, non? A ver, É un 20 problema. segundos, 20 Pero segundos, de verdade, 20 20 segundos, é unha cousiña. Eu simplemente, non é verdade que eu intente facer política partidista coa corrupción, e máis eu efectivamente entendo que non é xusto atribuir pois a corrupción a calquera cargo público. Non é xusto porque efectivamente hai moitas persoas que están traballando honradamente. E máis, eu o que denuncio precisamente cando digo que non se debe utilizar ese termo de clase política é que se está demagóxicamente utilizando para demonizar o exercicio de cargos públicos e para desviar a atención do verdadeiro problema. Porque, efectivamente, claro, se nos di é que a cidadanía pensa iso, sí, efectivamente, a cidadanía pode pensar, claro, acaba pensando que o problema da crise económica é a corrupción dos cargos públicos, non é ese o problema da crise económica, efectivamente. A causa e a orixe da crise económica non ten nada que ver coa corrupción dos cargos públicos, por moito que nunha situación de crise sexa máis lacerante, sexa máis grave, máis ferinte esa corrupción. Pero a causa está noutro sitio, está nas políticas económicas que se permitiron facer os gobernos, está na especulación financeira e as consecuencias derivan directamente diso e das políticas que aplicaron os gobernos europeos e particularmente no noso caso o goberno español nos últimos anos, primeiro do Partido Socialista e logo do Partido Popular. Entón, eu nese sentido concordo con que non é positiva esa, digamos, demonización do exercicio dos cargos públicos. Bueno, e dito isto, e sei que queredes intervir, pero temos que facer unha pausa para a publicidade e a volta xa a outros asuntos no Faladoiro.